Hoxe conmemoramos o Día das Letras Galegas do 2021, homenaxeando a Xela Arias. Primeiro, imos ver un vídeo onde os nenos e nenas de sexto curso nos explican o máis salientable da vida e obra de Xela Arias. Seguidamente, cada curso vai pegar nun mural que leva por lema o Xardín de Xela, unhas flores que conteñen un fragmento ou un poema inteiro de Xela. Dicir que para Xela a poesía foi o seu xeito de explicar como vía o mundo. Publicou en revistas literarias, participou en recitais e mesmo escribiu cancións para grupos de rock. Fixo traducións de libros ao galego e foi unha muller comprometida que defendeu cousas xustas, o feminismo, o ecoloxismo, o pacifismo e que apoiou proxectos a prol da cultura galega. Bióloga, poeta, docente, traductora. Nacemento. Naceu o 4 de marzo de 1962 en Lugo, filla primogénita de Amparo Castaño López e do mestre escritor Valentín Arias López. Cursa os estudos de infantil e o primeiro curso de primaria no Colexio Fingón de Lugo. Neste centro fora o seu primeiro director Ricardo Carballo Calero. O pai de Xela foi o autor do primeiro libro de lectura escolar en galego. Sendo Xela unha nena, Valentín publicou un artigo titulado Xeliña fala galego. Trátase dun texto premonitorio da intensa relación que Xela vai ter coa nosa lingua. No 1969, Valentín acepta un novo destino en Vigo, na Escola Nacional Graduada de Sardo Mamoledo. Xela ingresa na mesma escola completando todo o ciclo de educación primaria, antiga e xeve. Primeiras verbas. Así lo cían algunhas das primeiras verbas da poeta Xela Arias para identificar o seu pobo nun traballo escolar. O meu pobo. No meu pobo hai escolas, prazas, mercados, plantas, animais. O meu pobo é Vigo. En Vigo producense uvas, repolos, pescado, millo e moitas outras cousas. A min cóstame moito o meu pobo. Ten mar e nil, podémonos bañar. Edificios altos para vivir son casas de novo. Tamén temos o porto para embarcar e desembarcar. As persoas e os alimentos. Viva Vigo o seu porto, viva! Xela nena. Xela vai destacar como unha alumna exemplar, non só polas súas notas e polo seu extraordinario comportamento, senón pola fantasía e imaginación coa que desenvolve os seus escritos segundo os primeiros debuxos. En 1973 participa no 6º concurso de contos infantés de Agrupación Cultural O Facho, da Coruña. O seu conto que levaba por título A fraga dos paxaros, faladores e a fraga. De Apardicia obtivo o primeiro premio na modalidade de narradores maiores de 10 anos. O conto A fraga dos paxaros faladores e a fraga de Apardicia. Así explicaba Xela nunha entrevista que lle fixeron no xornal Faro de Vigo. Trata dun soño que tiña eu. Ía de viaxe moi alegre e atopábame nunha selva de paxaros. Conducía o meu coche e os paxaros insultábanme. Marchei de ali e como desaparecera o coche, entrei na selva dos leopardos e non sabían dicirme onde buscar o meu coche. Cando o atopei, ao ir tocalo, resulta que era de nata. Entón, os leopardos conduciron ao país dos magos e o coche volveuse outra vez de verdade.
En maio de 1982, ve a luz o seu poema Vin na prestixiosa revista galega Dona. Vin, unha árbore no canto dunha rúa preñada de soles. Burato baleiro que sen escaleiras ven para fuxir. Todo tobogán, todo territorio inexplorado. En 1980, Xela incorpórase a un novo e ilusionante proxecto. A creación de Edicións Xerais de Galicia, unha empresa editorial, fundada un ano antes e que en breve tempo se vai converter nunha das industrias da edición máis potentes do noso país. En 1976 publica o seu poemario Denuncia do Equilibrio, co que consegue ser finalista dos premios Rosa de Diodas no Carballiño. En 1987 recibe a medalla do Premio de Traducción da Sociedade de Lingua Portuguesa en Lisboa. Neste mesmo ano escribe letras de cancións e participa en recitais co grupo de rock Vigués de Rock Desertores. En 1990 publica Tigres como cabalos, con fotografías de Xulio Gil. En 1992 casa con Xulio Gil e en 1994 nace o seu fillo Darío. En 1996 publica o poemario Darío a Diario. A prensa realiza unha crítica positiva. Finaliza unha licenciatura de Filoloxía Hispánica pola Universidade de Santiago de Compostela e comeza os seus estudos de galego-portugués. En 1999 comeza unha nova etapa profesional como docente. En 2003 publica Da Intemperie e o 1 de novembro deste ano falece Xela por mor dun ataque ao corazón. 2021 homenaxe de todos os galegos e galegas a Xela Arias, o 17 de maio, Día das Letras Galegas. En 1994, Xela convértese en mamá dun bebé que se chama Darío. Está tan feliz que unha amiga anima a converter os poemas en esas emocións todas. O resultado é o libro Darío a Diario, 1996. Busco o modo de te acompañar sen estorbo, que sexas o meu calón, feliz e creador de ti e máis do mundo que apañes. Vas poñer as pedras sobre as pedras e sobre as pedras, un nome amado. A unidade compóse da desorde. Desordénome, amor, e louco punto único do centro dos brazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade compónse da desorde. Intemperiome, 2003. Onde o vento sementou eugas, o mar mulleres, viñemos nos depositar os restos dun botín, único cacho persistente, de sucesivas derrotas, que o enemigo. Recordo, sempre que era ver un enemigo, calquera minuto máis antigo, nos infringiría, e nós éramos tantas veces o enemigo como quixeras. Darío Diario. Invasión que se me convén fantástica. Invasión sen ocasión. Invadiu unha vida de cueiros e biberóns, de roupiñas pequenas e xoguetes de colores, de risas, choros, agarimos. Darío Diario. A túa man ocupa un cuarto da miña xigante. Por iso, detesto un pouco tantas palabras. Todas para ti son a reina parlante, emperatriz de son risos gustais en diante. Todos los bebés son tú e ningún como a ti.
Todos los nenos son tú e ningún coma ti. Todos los adolescentes son tú e ningún coma ti. Todos los mozos son tú e ningún coma ti. Todos los ancianos son tú e ningún coma ti. Todas las nais son eu e todas como a mí. Saben que es único. A toda llata incendiaria anima tartarugas plásticas, camións de engano. Con pernas magras percorres metros de corredor, que con cabeza e corazón limpo dirixes, meu ben, a orquestra da túa vida. Imos, meu ben, camiñar sereno pola cidade sen ramplas e aceras. Imos, comézalo, xeito da túa vida, e mírame mesmo as bolsas dos meus ollos, serán monecos dos teus días xunto a min. Dis, mamá, e consegues 8 pasos seguidos sen axuda cara a nós. Vesme? Son a nai que te pariu e coida, facer o necesario porque avances. Que é necesario? Como sempre, asumir que me equivoco e seguir investigando, como sempre en mí e máis contigo. Arroupo enriquecido no meu colo, son o seu bronco terráqueo pasado nos rayos do sol, teu pai. Se andas a gatiñas, formas a columna e a planta dos pés. Se te alimentas, o meu peito medra san, rexo e forte. Se che falamos continuo, a modo, recompós termos e frases. Se a luz non é moi forte, descansan os teus ímpetos de neno. Se tes o ritmo da música a rimar o ceno dos días. Se estimulando crearas un mundo sen que che impoñan. Canto sei, e sen embargo, que ananez perante tanta novidade que ti agasalles cada instante. Non me gustaban de nenos peluches, e lembro a meus pais que non xoguei moito ás bonecas. Non me deteño a cociñar, e na química das quimeiras rodocei un xeito de delincuencia juvenil, un xénero feminino, algo e desmán das narracións para o ano en que nacín. E vesti agora, primeiro imaginando, e xa querido, logo presente nestes cuartos a diario, hai posible en ser muller un privilexio imposible de transferir.